Señor Rueda, pero si son o Partido Popular do bulo e da mentira. No caso de Altri, o primeiro dos bulos chegou co seu xefe de filas antes de marchar a salvar a política madrileña, onde nos decía que o proxecto era un complexo de fibras téxtiles. O seguinte bulo son os postos de traballo. Empezaron falando de 2.500 postos de traballo directos e agora, como moito, o que anuncia a empresa é que serán 500 no papel. Sabe cales son os empregos de verdade? Os máis de 4.000 que hai na comarca da Orzoa Ulloa no sector do agro e os 19.000 da Ría de Arousa que vostede pon en risco. Outro bulo é que cambiamos de opinión. Mire, voulle ler o titular do que se dixo que aprobamos neste Parlamento e o que poñía a iniciativa, que era unha planta de fibras téxtiles na provincia de Lugo. Vostede coidouse moi ben de non publicar antes das eleccións o proxecto de Altri, porque se descubría o bulo da fábrica das fibras téxtiles que era unha macrocelulosa que viña a contaminar. Eso non é futuro para este país. Este país necesita empresas tecnolóxicas, empresas de vanguarda, hai que apoiar a produción de alimentos, señor Rueda, e non facer de comercial dunha macrocelulosa que ven a contaminar.